extraordinario e urxente e o primeiro punto da obradoría, aprobación se procede da urxencia da sesión. Vedes que foi precipitada a convocatoria, que eu tenho que decir por avisar os onde, porque encima nos fallaba a plataforma, non podíamos llamar, logo era un problema estatal, logo se solucionou, pero avanzaba. Entón, tedes a documentación, vedes aí as razóns que motivan a urxencia da sesión, non sei que tedes que os volva a ler a os volver, sin problema. Iván, que non sei que diches a documentación. Ben, votamos entonces a urxencia da sesión. Votos a favor. O segundo punto de aprobación se procede da solicitud da subvención nominativa á excelentísima Diputación da Coruña para investimento en mellora de diario Provido. Tenes a documentación, teñen ese proxecto e todo, vale. Anso, non lle puden enviar porque non enviei esta, pero bueno, depois se queres gravo xo o podes levar no pendrive. Porque non tiña o pen. Non tiña para mandarlle, pero se quere yo gravo para que o poda hacer. Agora te de deixalo para que che poda mandar a documentación. Si, tenemos. Ben, leos entonces os acordos e xa tedes a documentación primeiro, declarar que as razóns de interese público de carácter social e económico polas que a excelentísima Diputación Provincial no fomento dos intereses peculiares da provincia debe contribuir económicamente ao desenvolvemento do proxecto son as que constan na memoria justificativa na alcaldía do 9 de abril de 2021, o sea, este leva tramitada desde ese momento. Xa remitida a Diputación. En concreto, o Concello de Lousame considera de primeira necesidade as actuacións sobre a rede viaria local, especialmente para estudos núcleos de poboación entre sí e que ademais do tráfico rodado de turismos para o desplazamento das persoas e o tráfico máis pesado que resulta necesario para o normal desenvolvemento da vida diaria dos usuarios son empregadas polos vecinos por os seus desplazamentos a pé. Con tal motivo, e dada a necesidade de imperiosa das actuacións, pretende-se por parte do Concello, mellorar a seguridade vial no camiño a realizar a reparación do pavimento do mesmo, así como dar continuidade á malha existente dos servicios públicos da zona. Referímonos aí a saneamento, características de saneamento, auga e iluminación. Segundo, declarar que as circunstancias que impediron ou dificultaron acollerse a algún dos programas de subvencións de concurrencia competitiva ao plan de Diputación ou ao plan único post-plus son as que constan na memoria justificativa da alcaldía do día 9 de 4 de 2021, que ponía en concreto que había outras vías. Hai tantas necesidades que metemos outras que consideramos prioritarias e esa que aparte de que aí, non sei se ponía a memoria, pero construíronse vivendas, alguna delas sin conexión ao saneamento, estáse construindo outra, hai un proxecto de outra, en fin, isto esperemos que se faga realidad. O punto número terceiro, aprobar o proxecto técnico denominado mellora da viaria de Provido. Cuarto, solicitar a concesión dunha subvención nominativa por parte da excelentísima Diputación da Coruña para a execución do anterior proxecto. Está aí o importe, a achega municipal, son Diputación 70.000, a achega municipal 29.435, un total IBI incluído e todo, 99.435,63. O Concello declarar responsablemente que o Concello dispón das licencias ou autorizacións preceptivas para a execución do proxecto. O Concello ascribirá os bens á finalidade pública para que se solicite a subvención por un período mínimo de 10 anos. O Concello empregará o procedimento de contratación previsto na Lei de Contratos do Sector Público. O Concello comunicará aos servicios técnicos da Diputación cunha antelación mínima de 15 días a data de asignatura da acta de recepción e da acta de replanteo co obxecto de posibilitar a asistencia a estas. O Concello non está en curso ninguna das prohibicións recollidas no artigo 13 da Lei Xeral de Subvencións e que cumpre coas condicións para obter a condición de beneficiario da subvención. O Concello coñece a información suministrada pola Diputación da Coruña en materia de protección de datos. O Concello nin solicitou nin motivo outra subvención para esa mesma finalidade que esta. Sexto, utilizar a Diputación da Coruña para comprobar que o Concello está ao corrente coas súas obrigas tributarias
e coa Seguridade Social. Sétimo, designar como representante do Concello ante a Diputación a alcaldesa Teresa Viñedos de Cans. ¿Algún comentario sobre eso? Votos a favor? Abstencións? O punto número 3, aprobación suprasória do POS Plus adicional 2/2022. Entre que tramitábamos este punto, chegou a resolución do POS e entonces por eso ven o segundo punto, porque se aproveitamos e xa queda aprobado para que podamos empezar a xestionar. Onde está ese punto? Está aquí. E xa coñecedes as cuantías, porque xa se trouxeron destinos de gasto corrente. Sí, están en aprobado. Sí, Están en la cartada. sí. É para o financiamento de gastos correntes, sabes que isto é a cuantía que se aprobou para dentro do adicional hai obras que xa nós non progresivos ninguna porque che dan. Nos metémolas cando foi do POS e logo podes denunciar a esas a facer outros proxectos ou entonces a prova é que retrasas un ano polo menos as actuacións que non sabes, nestas circunstancias que estamos non sabes se vai a ser mellor ou se vai a ser peor xa saben xa saben vostedes que teñen decir a subida de precios, pero como todo é tan incerto non sabemos. E aparte, hai unha partida de 154.438 que se pode destinar a gasto corrente para paliar as subidas da luz, as subidas do carburante, as subidas do propano para as calefaccións, agua quente de polideportivo, centro de día, etcétera, etcétera. A luz para últimamente está sendo canto che dicía outro día, por 5.000 euros Non, máis, casi o doble. que o ano anterior, o sea, a partir do mes O mellor nun mes estábamos, estou falando de memoria, non me comentou o sol, a mellor 10.000, 12.000, 13.000 e agora 25 mensual. Entonces é unha barbaridade. Vale. Isto se manifestou, isto simplemente para comentar o que vou agora decir. Manifestamos na Diputación que nun principio se concibe para isto. Reunironse CAPECO, que é a Asociación de Construcción, e se lles dixo que podían facer modificados, que a Diputación non vai a reunión, pero que teria que asumir o Concello. E nos, claro, como se comprometeron con eles, nos din que esta cantidade non solamente para a luz, pero que entonces non chega, non compensa a luz, bueno, a situación é complicada. E que tamén podemos, se hai un modificado do proxecto, teríamos que afrontalo tamén a conta desta cantidade. Se fan vostedes o cálculo de que o supón de canto era antes, 9.000, e agora pasou a... Está ahora, nos últimos 2 meses, a referencia que temos é que subeu 10.000 euros ou máis. Que unha barbaridade. Entón, se marzo, abril, maio, o sea, que son 9 meses, o multiplicas por 10, te sale 90.000, vas logo metes o gas e non queda para compensar, queda pouquísimo. Vamos a ver como se desenvolven as cousas, por máis que confusión a que cheguei últimamente, por máis que nos preocupemos, me preocupe, non o vou solucionar, entón xa mellor relativizar se un quere seguir vivindo e seguir afrontando isto. Pero é para que souberan para que se van a destinar estes cargos. Algún comentario para a aprobación do... Votos a favor? Nada máis, moitas gracias.